Hola. Escoitas? Sí, sí, escoitaseme ben? Vale, vale, perfecto. Vale. Bueno, antes de iniciar, están preparándose aí, son de historia, porque é o último pleno do seu secretario. Sí. Presumiblemente. Sí. Que non dá tempo para outro. Claro, pues al final me despeso. Al final O digo porque veredes a mellor a Vanessa ou alguén sacando fotos porque coñecía o secretario outro día. Hombre, hoxe... No, a mí no me avisaste, no hubiera ido a la peluquería. Pero... Porque, bueno, despois destes momentos nunca hai fotos e eu creo que o último pleno por lo menos casa algunha foto para conservar para o recordo, ¿no? Entonces... Vale, cando empezamos, entonces, sí. Bueno, comenzamos entonces co pleno... Susana tamén é telemática. Sí, sí, está telemática, sí, sí. Comenzamos co pleno ordinario do día 29 de maio de 2024. Entonces, primeiro, hai a aprobación de dúas actas. Vamos primeiro ca do pleno do 24 de abril de 2024. Alguna cuestión para acta? Nada? Pasamos a votar esa acta. Votos a favor? Pois, apróbase por unanimidade. Despois acta do pleno extraordinario do 13 de maio de 2024. Alguna cuestión da acta? Pasamos a votar. Votos a favor? Pois apróbase tamén por unanimidade. Pasamos ahora ao segundo punto do orden do día, que a aprobación se procede da ordenanza fiscal número 27, reguladora da taxa pola prestación de servicios deportivos e a utilización do pabellón municipal. Dictamen da Comisión de Economía Especial de Contas. 27 de 5 de 24. Informe se procede a aprobación da ordenanza fiscal número 27, reguladora da taxa pola prestación de servicios deportivos e a utilización do pabellón municipal. Vista a necesidade de adecuar as taxas polos servicios deportivos que presta o Concello, así como pola utilización do pabellón municipal motivado polo incremento acumulado nos últimos anos dos custos relacionados coas ditas actividades e que está a producir un desequilibrio entre os custos reais e os ingresos recibidos e o consecuente aumento da situación de déficit que compre corrixir para asegurar unha correcta prestación do servicio nos próximos anos, procede a derogar as ordenanzas número 14, reguladora da taxa por servicios culturais e deportivos, e a número 10, reguladora da taxa pola utilización do pabellón municipal, e da aprobación dunha nova ordenanza que regule conxuntamente a prestación dos servicios deportivos e a utilización do pabellón municipal. Visto o informe da Secretaría, visto o Real Decreto 128 de 2018, por que se regula o réxime xurídico de administración local, visto o informe que contén o estudo técnico económico de acordo co disposto no artículo 25 do Real Decreto Legislativo 2/2004, o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, vista a documentación que obra no expediente, unha vez cumpridos os trámites na legislación vixente, propónse á Comisión de Economía Especial de Contas a emisión do seguinte ditamen. Primeiro, aprobar inicialmente a ordenanza número 27, reguladora da taxa pola prestación de servicios deportivos
e a utilización do pabellón municipal de acordo coa redacción que se achega, anexo 1. Segundo, someter a dita aprobación da ordenanza municipal á exposición pública mediante anuncio no Boletín Oficial da Provincia da Coruña por 30 días durante os cales os interesados poderán examinar o expediente e presentar as reclamacións que estiven oportunas. O texto íntegro da ordenanza aprobada con carácter provisional estará a disposición para a súa consulta na página municipal e na sede electrónica. Finalizado o período de exposición pública, adotarase o acordo definitivo que proceda, resolvendo as reclamacións que se tiveran presentado e aprobando a redacción definitiva da ordenanza a que se refire o acordo provisional. No caso de non terse presentado reclamacións, enterarse definitivamente adoptado o acordo ata entón provisional, sin necesidade de acordo plenario. Publicar o acordo definitivo do texto íntegro no Boletín Oficial da Provincia. A Presidencia dá unha explicación da proposta que se presenta. A Comisión Informativa de Economía Especial de Contas, cun voto en contra do BNG e unha abstención do PSDG-PSOE, informa favorablemente a citada proposta. Bien, bueno, moi brevemente, tal como falamos outro día na comisión, estánse adaptando e regularizando as distintas ordenanzas. Neste caso, sabedes que unha labor de simplificación e de sintetización. Por un lado, deróganse as relativas ao tema cultural, porque ao final son precios públicos que se van aprobando, entonces non ten sentido a ordenanza fiscal reguladora unha tasa, e queda especificamente para as tasas deportivas para unha serie de actividades que ven establecidas aquí, actividades deportivas en idade escolar, actividades deportivas para adultos, gimnasio municipal e utilización do pabellón municipal. Entón, por un lado, esa primeira labor de simplificación e sintetización. Despois, sabedes que, obviamente, estes son precios os que viñan xa de fai varios anos, uns cuantos anos, como fomos actualizando outros precios, a vida encareceuse e o coste dos servicios multiplicouse. De feito, no estudio económico que se acompaña nesta modificación da ordenanza fiscal, sabedes que, a pesar das subidas, que, todas as subidas non nos gustan, pero en este caso tampouco que sean moi significativas, sabedes que no estudio económico ainda así estamos falando de uns costes globales anuales de en torno a 109.000 euros, unha recaudación ao final con estas subidas en torno a 40.000, que o Concello ao final está poñendo a maiores entre 69 e 70.000 euros. Por tanto, non é que haxa un afán recaudatorio, senón máis que nada de ir actualizando un pouco as distintas tasas e precios e adaptándose a, como digo, as circunstancias da vida. En concreto, nas actividades deportivas pasamos dun precio de 25 euros cuatrimestre, isto é importante, 25 euros cuatrimestre, a un precio de 40 euros cuatrimestre. Están falando dos empadronados, sempre dos empadronados en Vedra. Nas deportivas para adultos pasamos de 40 euros cuatrimestre a 60 euros cuatrimestre. Por tanto, con precios obviamente inferiores ao que se estila en cursos deportivos que se dan por aí, e incluso os precios que teñen concellos limítrofes a nós, a pesar desa subida, no gimnasio municipal adaptas un pouco as actividades deportivas de adultos, pasando de 40 euros cuatrimestre a 60 euros cuatrimestre, e na utilización, no alquiler do pabellón, que é un alquiler moi barato, pasar de 10 euros a 15 euros por hora. Realmente son cifras que, como digo, obviamente as subidas non lle gustan a ninguén, pero, que realmente son moi moderadas. E, a vez tamén, corriximos unha cuestión que había nas bonificacións. Alguén pode pensar, oiga, mira, está subindo, pero tamén estamos aumentando as bonificacións, porque redátanse conforme era o espírito, que é bonificación do 50%, en actividades deportivas e en idade escolar, estamos falando, as bonificacións son para idade escolar. Bonificación do 50% no segundo irmán, bonificación do 75% no terceiro ou máis irmáns, e bonificación do 50% pola matrícula na segunda ou máis actividades deportivas. Pero son acumulativas, quer dizer, co cal,
habrá xente que tiña bonificacións este ano que, a pesar da subida, pois probablemente non note tampouco a subida, porque o que lle aumentou no que é o coste do curso, probablemente lle disminuya porque as bonificacións son acumulativas, non? Como digo, entendemos que non son unhas subidas moi cuantiosas e o que fan é actualizar os precios despois de tantos anos sin subir os mesmos, dado que, obviamente, os costes deste servicio foron incrementándose nos últimos anos en unha cuantía importante. Entón, solicitamos o voto favorable para esta modificación da ordenanza e, se non pode ser, pois a abstención. Unha cousa, antes de nada, cantos cartos supón ao final o canto estimades o incremento? Vamos, deses 40.000 euros que viñan pagando os veciños, canto van a pagar en total, aproximadamente? No estudio económico. Canto supón un incremento, dis? Sí. Pero digo, ora, máis ou menos, o que está estimado, Vamos a ver. Espera. Un momento, Entre 13 e 14.000 euros. Sí, non. Se non fixen mal os números, é así moi rápido. Non, era máis ou menos son así. Mira, bueno, nos imos votar que non. Pero é un pouco molesto esa actitud que tendes habitualmente de dicir que, bueno, é o que teria que facer alguén dentro da oposición. Sempre que votamos que non a subida de taxas vos decimos cal é o motivo. Mira, e non é un problema de cuantía, ti mesmo dis. Esa taxa en particular, xunto coa taxa de ludotecas, está afectando a xente nova. Esa é a mesma xente que periódicamente colledes e despois, cando chega novembro, solicitades que se empadrone en Vedra. É a mesma xente, os veciños lle roubades a Boqueixón e esas cousas para que non nos baixen o padrón. É dicir, estades incidindo precisamente en un error. Da igual, si realmente son 10.000 euros, tomad en consideración deixar a taxa como estaba, deixar tal cual está. Si solo son 10.000 euros e non supón un incremento significativo, de feito, deberíades de replantearvos todas as cousas que lle afectan a xente nova, que son a que poda reincorporarse ao Concello de Vedra, de alguma maneira facilitar todas as actividades e facilitarlles a incorporación ao Concello. Bueno, ese é o motivo polo que vamos a votar que non. Obviamente non é un problema da cuantía que está deseando. De feito, repetimos, por esa cuantía deixádea como está. Nos vamos a absternos, aínda que nos parece que case unha subida ridícula, porque non lle implica unha gran cantidade ao Concello. En cambio, se que algunha familia, pois, dependendo de que poida acceder ou non ás bonificacións, suporálle unha subida de entre 60 ou 80 euros anuais. Queríamos facer unha proposta que non sei se é viable dentro da ordenanza que houbera un apartado de exencións, porque, se, por exemplo, desde o centro educativo se utiliza o pabellón, en ningún sitio figura que os organismos públicos están exentos de pago. Hai en algunhas ordenanzas que sí que figuran, non sei se se pode poñer, se non se pode poñer. Pois a verdade é que habría que estudiarlo, pero nós ahora mesmo aprobaríamos o texto así, con independencia de que, eso que planteas, eu estudiamos e se dentro dun mes hai que facer unha modificación en relación a... Primeiro hai que estudiarlo, non? Se é factible ou non factible, se interesa ou non interesa. Pero eu, se nos comprometemos a estudiar ese tema, pois, bueno, sería cuestión de
verlo e debatir. Oye, que é interesante, nada impiden a facer dentro de uns meses unha puntualización, unha modificación da propia ordenanza. Eso non tería maior problema. Referíame máis que nada, pois, por exemplo, se o colexio de Vedra ou emprega o pabellón, pois, nun determinado momento para as clases de educación física, sempre que estean vixiados por o seu mestre, que poidan estar exentos de pago para o emprego do pabellón municipal, ou incluso pois algún outro colectivo ou algunha actividade deportiva que sea feita en colaboración co Concello, que nese momento que estén exentos. O que non implica que teñan que facer unha solicitude e que teñan que expoñer os motivos polos que solicitan exención. Pero se dentro da ordenanza non figura que van estar exentos, van ter que pagar, sí ou sí. Bueno, de facto, ahora así a bote pronto pensando en algúns eventos deportivos de colaboración, etcétera, con asociacións, non se está cobrando. O sea, de facto, estáse facendo que quizá a mellor hai que darlle unha redacción e plantear os motivos de exención. É cuestión de estudiar, que a técnica económica, si é mellor que figure dentro ou seguir como está ahora. Xa digo, me comprometo, Begoña, vémoslo, estudiámoslo, mirámoslo que a técnica económica, e se é unha cuestión interesante, introducímoslo dentro dos plenos, non hai problema. Vale. Bueno, dito isto, entón pasamos a votar. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Susana, vota outra vez, que non te vimos. Vale. A favor? Vale. Bueno, entonces apróbase con 8 votos a favor do PP, 2 abstencións do PSOE e PSOE e 3 votos en contra do BNG. Bien, pasamos ao seguinte punto da ronda do día, que é contestación ás preguntas formuladas en plenos anteriores. Bien. Fou do BNG. A primeira, falaba de que solicitabas un informe dos locais municipais que na actualidade estén sen uso, entendo que facía referencia a máis que locais a oficinas ou departamentos dos locais. Estamos repasando ben todos, non dou tempo para ter... Espazos tamén, espazos, non solamente locales e oficinas, porque algunha asociación de veciños solicitounos ese listado, porque quería solicitar algo. Bueno, pues vale, entonces estamos repasando ben, no seguinte pleno, en principio xa teríamos eses datos para pasar. Vale. No segundo, solicitas que os cursos de memoria que se fan cos persoas maiores cubran tamén a veciños con indicación do neurólogo, aínda que teña menos de 65 anos. Bueno, creo que é unha boa idea, non creo que eso teña maior problema, é cuestión de ver despois como habilitaríamos o procedimento, pero isto non ten maior problema e parece boa idea. No terceiro, falabas, lella a mensaxe dun veciño que di textualmente: poden pasar polos concellos da contorna e que miren as pistas e rúas e comparen. Se non as limpan, van ter que mercar un tractor para circular por elas. Bueno, eu aquí, a verdade é que non sei se contestarche unha cousa máis larga ou máis corta. Alarga. O secretario está aburrido. No, mira. Algo de tensión, porque si... Mira, pois efectivamente podemos pasar polos concellos da contorna e observo o mesmo que aquí, que teñen zonas algunhas limpias e zonas que non están limpas. Vense en pistas, vense en camiños ou beira rúas. E creo que todos andamos por toda a redonda, entón, por tanto, todos observamos o mesmo. Pero a min a verdade que me preocupa é o de Vedra, non o dos concellos da contorna, que é o que nos ten que ocupar. Bueno, certamente, aparte de que, como sempre decimos, e é unha realidade, non? Cando comeza a medrar a erva medra a vez en todos os lados. Ya non medra no mes de xaneiro en Vilanova, no mes de febreiro en Vedra, medra a vez en todos os lados. Chega abril, chega maio e medra a vez en todos os sitios. E o que está claro, e é tamén a obviedade,
é que non se pode cortar erva toda vez en todos os sitios. Iso tamén é unha realidade, non? Se calculamos, e o digo aquí porque tamén o temos dentro nos veciños, se calculamos unha semana por parroquia, 12 parroquias, face os números, son 3 meses, empezando unha punta e acabando noutra, non? Pero este ano ademais, o certo é que unha serie de incidencias, que non son culpa de ninguén, non están previstas, baixas laborais, o que todavía non entraron as brigadas de reforzo, que están a punto de entrar, algún empezaron xa esta semana, ou empezan lunes, non? Que é certo que este ano vamos con un pouco de retraso en relación a como se viña facendo outros anos, iso sí que é certo, non? Pero agora vai a resposta larga, xa que me pides, non é moi larga, simplemente é un pouco máis alá. Pero con independencia disto, tamén eu vou a compartir unha reflexión dun veciño que me fixo outro día. E non digo que teña ou non teña razón, simplemente tamén fago unha reflexión aberta, que xa teño feito outras veces. Ten sentido gastar un montón de cartos en cortar a erva en determinadas épocas, por exemplo, abril ou maio, cando aos 15 días a erva volve a estar exactamente igual de alta? Ten unha reflexión que me fai tamén un veciño, porque ao fin e ao cabo o depósito dun tractor é pasta, o tempo do operario tamén hai cartos que se está cortando erva non está facendo outra cousa, etc. Entón, non estou dicindo que sea eso que haxe que facer ou non facelo, simplemente deixo tamén como reflexión. Non vale a pena aguantar un pouco, só cortar donde realmente, porque sí que hai cortar, cruces, os lugares de uso público, etc. Efectivamente, un parque infantil hai que ter o cortado, onde hai un cruce hai que ter cortado erva porque pode ser peligroso, non? E determinar, que se corta nese momento e que non se corta, etc. Todo iso simplemente non para debatirose, non? Pero como reflexión, igual que me fixo outro día un veciño. Como digo, creo que eu personalmente levo anos, e creo que en algún pleno xa o dixen, tamén que temos que haber un debate sobre este tema máximo cando os servicios empezan a costar o que están costando e, como digo, e isto tamén é unha realidade, hai concellos aquí cercanos que pasan unha vez en todo o ano polas parroquias. Aquí, cando menos, se procura que se pasen 2 veces. Por iso digo que é un tema, pode haber opinións para todos os lados, eu non vou a negar que este ano sí que vamos con certo retraso por unha serie de cuestións non previstas, pero que intentaremos recuperar o tempo perdido nas próximas semanas. Bien, despois, na cuarta dicía xa que van publicar os informes ambientais para poder facer alegacións, se decide que se faga a maior brevedade posible, nun sitio visible, na página web, e avisen os concelleiros cando fagan. Como dixen outro día, noutro pleno, nós propoñemos ese tabuleiro digital na página web municipal, obviamente visible, onde se vayan poñendo eses informes. A partir de aí, tamén chego fogo. Eu non vou facer a labor da oposición. Nos iremos colgando, obviamente, aí os informes ambientales nos proxectos donde se presenten e xa digo, a partir de aí cada un terá que facer o seu traballo. Quinto, entende que se compromete, por aquí entendo que estamos falando de preguntas todas en relación a plantación de viñedos ali en Illobre. Entende que se compromete a revisar as distancias unha vez concluída a obra desa explotación e das seguintes que se fagan. Tamén, como dixen outro día, e como non pode ser de outra maneira, rematadas as obras, comprobaránse. E, obviamente, se non cumplen o establecido nas autorizacións, darase traslado aos órganos competentes que a veces é o Concello e a veces non é o Concello, para exigir que se cumplan as condicións e distancias establecidas na lei. Despois, a sexta, sorpréndelle que un aparellador faga informes sen visitar a zona afectada. Pregunta se iso é un feito habitual. Mire, eu o que lle podo dicir é que a aparelladora municipal é unha magnífica profesional e que fai un moi bo traballo. A sétima, quere aclarar que sobre o tema das aguas e as distancias é independente de que estea dado de alta ou non o pozo. Igual non é, pode ser parecido, pero non é igual. E a octava, preguntas cando ten pensado entregar o informe ambiental que solicitou hai 3 meses, solicita que o faga canto antes. Entendo que aquí faz referencia aos informes en relación a esa obra de Illobre
do técnico ambiental da empresa promotora, que, como dicen, tan pronto os teñamos, incorporaránse ao expediente e poderán ser consultados polos concelleiros. Vale. Despois, había, Yolanda, facías, bueno, en relación ao ocorrido o día do 8M, facías un comentario, bueno, un comentario que non compartimos. Non? E despois, Begoña, preguntabas, Begoña do PSOE, comunica que está en moi mal estado a pista que comunica Sanfins, Matelo e a Torre con Quintás e Paredela. Solicita o seu arranxe urxente. O seu arranxo urxente. Bueno, sabemos que está moi mal e tentaremos repararnos este verán. De feito, San Xulián é unha das parroquias que se vai estar unhas cuantas semanas ali neste verán facendo, porque non é só eso, hai outras ali tamén que están en moi mal estado. Bien, e agora pasamos ao cuarto punto, que é roubos e preguntas. Bueno, nada, sobre o tema da erva, non sei, fai o regulamento, elimina, corta a sección dos cruces e despois proponlle os veciños. É unha posibilidade. A pregunta, hai atrás solicitáramos que revisara se era legal a tala daquela carballera que está no viñedo no que estábamos falando antes. Non me consta que se contestara. Sobre a pregunta que facía sobre o aparellador, vale, estou de acordo, a aparelladora é moi competente, moi traballadora. E repito, que un aparellador faga informes sen visitar a zona afectada é un feito habitual, porque esa era a pregunta. E sí, traballa moito. Pero é habitual que un técnico faga informes sobre unha obra sin tela visitar. Fou, quedaches paralizado. Alguén? Ahora está, aí non. Sí, yo ahora sí. Ahora estás. Ahora sí, Sí. ahora sí. Vale, espera, quedaches no do aparellador. Vale. Sí, quedime aí, sí. Esa é que quedou completa a pregunta esa, vale? Vale, xa está, eu con eso terminen as miñas preguntas. Ok, vale, venga. Si eu quería preguntar cantas prazas quedan para as novas incorporacións tras as matriculacións na escola infantil, porque creo que para o próximo curso vamos ter o mesmo problema que para este. E despois tamén, bueno, unha pregunta, cando se falara do post-2021 da zona de Socastro, falárase de que, aínda que non estaba recollido no proxecto inicial, que tamén se iba a asfaltar o que era a ponte e tal, e quedou esa zona sin asfaltar. Quería saber por qué, nada máis.
Esas xa chegou, vais a faltar, Vale. No, pero non te preocupes que si se vai a faltar, Vale. O Parque Infantil de San Fins en que situación está? Se está aprobada a subvención que se solicitara ou non? Perdón, San Xián, perdón. Xa te vamos a contestar. Chegou esta semana, creo que foi esta semana. Chegou esta semana aprobado, sí. Aprobado, vale. Vai estar rematado para setembro? Ten que estar rematado para 31 de outubro. O sea que creo que é o prazo 31 de outubro. O bueno, o 30... Volvo a intentarlo, sí. Mentre fan as preguntas esperamos. Se ten que estar para creo recordar, para o 31 de outubro. Vai moi mal a conexión desta zona. No, pero é esta zona concreta de Vedra, non? Que falla moito. Perdoa. Sigo, espero? Pois sí. Espera para escribir que é largo, despois é un rogo, simplemente. No pleno de marzo do Concello de Boqueixón, a oposición, a formación de veciños de Boqueixón, preguntoulle ao señor Ovidio cando terá lugar a vindeira reunión de seguimento do centro de día da residencia Converla. O que o señor alcalde lle contestou: estamos á espera de convocatoria polo Concello de Verla. A nosa prioridade é a Casa do Maior. No pleno de maio, a oposición de Boqueixón volveu falar do tema, da mini residencia do centro de día de Verla. E a resposta do señor alcalde foi: no noso municipio contamos dende o ano 2000 cunha residencia de 100 prazas concertada coa Xunta. Nós estamos traballando na Casa do Maior. Entón, ante estas declaracións nun órgano oficial, un pleno, que veñen sendo moi parecidas ás que expoñía o BNG fai uns meses que fogoira nun campo dunha festa. Agora témolas nun pleno. Entonces, por un alcalde co que vostede pretende levar a cabo unha residencia en Vedra. Bueno, ahora xa podemos ir. Ahora, sí. Ahora. Queres que repita? Sí. Empezo desde o principio, outra vez. Pídeme Yolanda que repita, entonces voulle dar para atrás o... Comentaba que no pleno do mes de marzo do Concello de Boqueixón, a formación de veciños de Boqueixón preguntoulle ao señor Ovidio cando terá lugar a vindeira reunión de seguimento do centro de día e residencia Converla. Ovidio contéstalle: estamos á espera da convocatoria polo Concello de Verla. A prioridade é a Casa do Maior. No pleno de maio, nada, non vai. Sí, fago eu a videochamada. Cortou. Sí. Ou ponlle o altavoz a mí, lle valerá igual. Fago ao grupo, é que me colle ben. Sí. Vale, entonces, dentro do noso grupo pedimos que convoque a reunión de seguimento, porque non vai a ser que quedemos en residencia porque o alcalde de Verla non convoque. E fale, negocie co alcalde de Boqueixón
para que teña claras as súas ideas e para saber se nos compensa seguir xuntos neste proxecto. Porque concellos como Dozón, cunha poboación no 2023, segundo o INE, de 1017 veciños, conta cunha casa do maior e a Xunta vai financiar a creación dunha residencia e centro de día pública por importe de 1.500.000 euros. Entón, o problema non é o número de habitantes, pero o problema sí que son as familias do noso concello que cada día vense máis agobiadas e preocupadas e non podemos darlle unha resposta de atención debidamente aos nosos maiores do noso concello. Entón, pregamos que convoque a comisión de seguimento. Outro rogo que tamén está relacionado co Concello de Boqueixón é o seguinte: neste momento a nosa gardería está prácticamente completa. Quedaránnos as plazas que se reservan para os que poidan nacer nos vindeiros meses. Pero a de Boqueixón, según está publicado na súa página web, ten moitas prazas vacantes. E na resolución definitiva, na provisional e na definitiva tamén, aparecen excluídos os veciños de Vedra porque nas súas bases figura que se non están empadroados ou os seus proxenitores non traballan no Concello de Boqueixón, non son admitidos. Entón, igual que o equipo de goberno de Vedra ten a ben incorporar nos nosos servizos os veciños de Boqueixón que así o solicitan, tanto na gardería como noutros servizos públicos, tamén lle pregamos, unha vez máis, que negocie co alcalde de Boqueixón para que, despois de ser dous concellos limítrofes veciños e ser un servicio público, que admita os nosos nenos na súa gardería. Outra pregunta que me esquecía antes: en que situación está a adxudicación coa empresa encargada do SAF? Se xa rematou e se rematou, cando ten pensado sacalo ao concurso? Bueno, dúas preguntas que nos pasan aquí os veciños de Vedra. Un é cal é o motivo polo que a empresa que estaba facendo o alcantarillado na zona de Fontao se marchou sin acabar e quedan 5 veciños sin poder enganchar. Ou xa teñen enganchado, pero quedou iso paralizado. E por outro lado... Espera, isto máis que nada para que se tranquilicen os veciños. Como? Para que se tranquilicen os veciños. É unha cuestión de que houve que facer unha pequena modificación do proxecto e agora mentre non veña aprobada a modificación pola Deputación, que se está en trámite, en principio legalmente non poden continuar ca obra. Entón se paralizou agora. Vamos a intentar que sea o menor tempo posible, o sea, que en 1 2 meses que teñamos todo para que terminen a obra. E en principio, eses veciños que faltan engancharíanse todos. Porque eso, en principio, viña para aquí, non? Sí, no, pero é unha pequena modificación de proxecto para que resolverse o problema tamén dos veciños, pero esa modificación conleva unha serie de trámites burocráticos que é o que leva a que a empresa non poida seguir ainda que quixera. Pero xa che adianto que estamos intentando que sea o menor tempo posible. Perfecto. E por outro lado, pregúntanos, vamos a ver, a que foron 2 concelleiros, o alcalde e unha concejala a Piñor, e canto nos costou iso ao concello? A Piñor ou a Ríos? Non sei se se engañaron. Sería a Ríos, o sea, a mí poñeron a Piñor. Vale, pois esa queda para o seguinte pleno. Bueno, pois acabados hoxe os roos e preguntas como dicen, este é un pleno que ten unha característica especial porque é o último de Carlos, señor secretario. Eu ainda que creo que teremos todos a oportunidade no momento de dar as nosas palabras cara ao señor secretario, pero polo menos aquí neste pleno bueno, simplemente de que ainda que, como ben sabedes, que no mes de xuño vamos a ter unha
acto homenaxe aquí ao seu secretario, e creo que é un bom momento para que as distintas forzas tamén digamos o que creamos e o que pensamos. Eu creo que falo en nombre de todos e digo que foi un honor e un placer inmenso compartir todo ese tempo, non xa como concellales, non? Todo o tempo porque eu, a verdade que aquí, xa como veciño non conocín outro secretario. O sea, de vir aquí a facer trámite. Entón, a verdade que como veciño e obviamente como concellal e moito máis como alcalde, como digo, creo que falo en nombre de todos e digo que foi unha honra especial estar non só con un dos mellores secretarios que existen en Galicia, sino con unha persona increíble. Unha das vamos, como digo, no profesional magnífico, pero como persona moito máis. Pero creo que é el o que quere dicir algo, non? Bueno, efectivamente, para despedirme, porque despois seguramente que non todos me podo xa dirixirme a cada un. Entonces, bueno, como ahora xa, si sabedes, pois a próxima semana xubílome. Entonces foron 37 anos de servicios neste concello, é dicir, media vida. Aproveitando o pleno, pois quería dar as gracias en xeral aos veciños de Vedra, en particular a todos os compañeiros de traballo deste concello, porque me sentín sempre totalmente respaldado, e aproveitando o pleno en especial a todos os membros da corporación. Agora mesmo, se pudera elixir unha corporación na que pudera traballar a gusto, elixiría Vedra. Entonces, en fin, quero tamén disculparme por aqueles erros que se puderan cometer. Sempre pretendín poñer diante a persoa, despois a cuestión da profesión ou da actividade. E cóstame que, con independencia do carácter de cada cual, pois a maioría das concelleiras e concelleiros desta corporación pois efectivamente fan o mesmo. Din os vellos que eu diría que falar dos presentes, e eu precisamente iba a facer aquí unha breve referencia a Fou, pero claro, precisamente hoxe non está presente, teño que pedir permiso. Bueno, pois pídolle permiso, pero quero contar unha anécdota a raíz de todo isto, de que ocorreu xa fai bastantes anos, había unha comisión informativa, estaba Fou e estaban outros concelleiros. Entonces Fou tuvo unha breve diatriba con outro concelleiro que xa non fai anos que non está na corporación. Entonces, acabada a comisión, o outro concelleiro foise e quedou para a seguinte comisión. Entonces, debeu reflexionar sobre a efusividade que había empleado na diatriba e solicitou permiso para ir a falar ca outra parte, considerando que ao mellor se pasara un pouco. Bueno, foi un bo xesto e que intuí a súa escala de valores que tamén nesa línea pretendín que fose a miña. Aproveito tamén para dar as gracias aos alcaldes que presidiron esta corporación durante estes anos, agradecendo o agradecemento que personalizo no actual alcalde, Carlos Martínez, a quen lle desexo moitos éxitos e moita sorte, ao igual que a todos os demais membros da corporación. Moitas gracias. Espera. Non sei se se escoita, xa te den oportunidade de... Espera, Fou. Ahora sí. A réplica é do alcalde. Non sei que está pensando.
Carlos, no, logo xa lle... Non te preocupes que cerro eu, non te preocupes. Ben, dale. Vale, bueno, Carlos, nada, mira, foi un gusto compartir todos estes anos, e o digo de corazón, non é unha forma de decirlo. Repito o que pues, xa non me recordaba o que dixera naquela comisión, pero bueno, son vehemente moitas veces falando, ainda que sempre intento correxilo despois. Bueno, se en algún momento molestei, que sei que sí, porque é a miña natureza, bueno, perdón. E nada, xa teremos a oportunidade de disfrutar tomando unha cerveza e comentar todos estes anos. Foi un placer terte de secretario. Non o digo por dicir, que me coñece sabe que o digo en serio. Nada, vémonos. Moitas grazas. Gracias, Fou, gracias. Bueno, eu, ainda, por eso, ainda que, como dixen, eu creo que o día 22, pois, máis tranquilamente todos podemos dedicar as palabras, pero... Carlos, moitísimas grazas. Desde o Partido Socialista foi un honor que foras o secretario do Concello de Vedra, tanto como cando estábamos gobernando, como don a cabeza, como agora na oposición. Voume a permitir a facer unha aportación persoal. Eu, como concellala, levo escasamente un ano, pero con Carlos compartín que eu fui empregada municipal e xa él era o secretario. Foron 3 anos e medio espectaculares, non se pode ter un secretario mellor nun concello, ninguén tan cercano, con Carlos sempre se podía falar, Carlos sempre estaba disponible para os seus compañeiros, e iso non se pode dicir nin en todos os concellos, nin de todos os secretarios. Un honor como concelleira, un honor como partido e un honor como compañeira. Moitas gracias, Carlos. Bueno, como portavoz do grupo e de goberno e tamén a nivel persoal, non? Eu xa levo bastantes anos aquí tanto na oposición como no goberno. Tengo a sorte de compartir, ao final acabas convertindo isto como unha gran familia, non? Acabas tendo confianza, é un concello pequeno, e tal, e, bueno, para min todo o agradecemento e o recoñecemento, non? Sempre, Carlos, foches un secretario con moi bo talante, con boa mía, e sempre nos atendeches tanto na oposición como no goberno, e eu creo que, bueno, errores podemos telos todos, evidentemente, porque quen fai algo, pois tamén se pode equivocar, pero sempre con nadie duda da boa atitude de sempre, e eu creo que os acertos sobrepasan moitísimo os erros. Non sei se os houbo, pero evidentemente sempre destacar o bo trato, o bo tono sempre, e iso é importante e máximo nos tempos que vivimos. Simplemente desecharche nesta nova etapa todo o mellor, porque eu creo que o tes merecido. Bueno, pois, para concluir, a verdade é que nunca pensei que nun asunto, pois todas as opinións coincidéramos todo no que se di. Creo que todos o que estás dicindo compartímolo absolutamente todos sobre unha persona, sobre Carlos. Reitero as miñas palabras do principio e quizás sume unha máis. Eu, nestes anos que agora xa vou falar como alcalde, a verdade é que, como dixe, xa o conocía de antes, bueno, eses valores e esa forma de ser que todos reflejastes xa vivimos como ciudadanos, xa vivimos como membros da oposición, pero non vos podeis imaginar como alcalde. Como alcalde, unha persona como Carlos, de secretario, para min, bueno, pois foi unha das maiores tranquilidades que puden ter a hora de ejercer a labor de alcaldía. Porque vai máis alá do que é o consello profesional. É que temos falado moitas veces de temas personales, e non vou dicir que Carlos, dentro da alcaldía, casi se comportara así como un pai para mí aquí, pero sí que teño que dicir que
se non é como un pai, é como alguén así parecido, no afecto, nos consellos, nos regaños tamén, o sea, cando algo non o faz ben ou correctamente, e como ben decides que secretario ou secretaria en Galicia fai esa labor, é que vive e sinte o Concello como ninguén. Entonces, como digo, como secretario, pero sobre todo como persona, pois a verdade é que perdemos moitísimo, porque é certo, o sea, eu sí que creo que vai haber un antes e un despois neste Concello que a saída de Carlos, pero como decía Manolo, que a vida che sexa bonita. E nada máis, o 22, creo que é o 22, non? Saben, bueno, creo que todos teremos a oportunidade, os distintos colectivos, pois de profundizar nestes pensamentos. E nada, damos por rematado este histórico pleno. Boas noites.